O peche da campaña enfronta a directiva da confraría cos críticos que exixen cobrar a segunda xornada de traballo. Xa están en marcha e avanzan a bo ritmo as obras da gasolineira do Porto de Rianxo, que dará servizo non só a embarcacións, senón tamén a vehículos por terra. Indicios positivos nalgunhas zonas da Ría de Arousa ante a recuperación do berberecho que xa comezou a aparecer nalgunhas concesións de Cabo de Cruz. O sector crítico da Confraría de Noia celebrou unha asemblea para debater sobre a situación que atravesa o Posito tras o peche da campaña pola presenza de toxina en toda a ría. Os produtores apoian a decisión do patrón maior de pechar cautelarmente o mércores, antes de coñecer os resultados do Intecmar ante as sospeitas da presenza de toxina. Sen embargo, exixen cobrar a xornada do martes, xa que eles saíron a traballar a pesar de que parte do marisco foi devolto posto que xa estaba afectado. Que eu o martes, día 8, de outubro, o día seguinte de vir a campaña, eu fui ao mar a traballar. Como mariscador máis, como foi el, como foron 1.500 máis, non? Vale. Eu, se min ese día me di, Alejandro, tira o marisco ao mar, eu collo o que fago é coller tirar o marisco ao mar porque ten toxina. Eu traballei miña hora e media. Collín o meu cupo, como el, como o seu irmán, como moitos máis, non? E cheguei a terra. Vendín o marisco, en la lonja. Subastouse, fun para a casa, eu acabei de traballar, fun para a miña casa, como é o meu irmán, que tamén é mariscador, como o meu pai. Acabamos o día, vale. Non sei o que pasaba, vale. Chegamos o día seguinte ao mar. Eu estou moi de acordo co que fixo. Como mariscador, pechar a playa. Porque non é plan coller e tirar 55 toneladas ou que fora ao mar. Fixo moi ben, moi ben. Eu non veño a protestar, ni que faga mal, ni nada, non. Eu veño a dicir que eu quero saber porque eu non cobro o día 8 que eu fun ao mar e supuestamente non había toxina porque eu non o cobro. A min se me di, Alejandro, pois mira, non o cobras por isto. E digo eu, vale, pois de acordo, Santi, pois como sea, vale, de acordo, pero que eu non o sei. Eu hasta ahora non o sei. Sei que devolveron esas toneladas. 11 solo, 11 toneladas, seino, que o sei. Pero que de 11 a 50, que pasou? E a meixa tamén. E de momento eu non sei nada. Se vou cobrar, se non o vou cobrar, non sei nada. Non temos explicacións de ningún lado. Nós non vamos ser os que pagamos sempre os platos rotos. Nós, volvo a repetir, nós fomos a traballar, fixamos as nosas capturas, puxémola na lonja subastouse. Iso quer dicir que reunía todas as condicións sanitarias para ser vendido. Ahora, que non lo teña que pagar a nós entendemos que é a cofradía o que nos ten que pagar. A cofradía é a que ten que velar polos nosos intereses, polos nosos, non polos deles. Mínimo información, e tamén reclamamos que a nós nos paguen o día martes de traballo. Quen ten que ser? A cofradía. Que se non quere pagar a cofradía, el que demande a quen corresponda. El dixo que iba a reclamar yo á Xunta. Non creo que se atreva a reclamar yo á Xunta. Que queremos o día ese cobralo, polo menos. É que non temos explicacións de ningunha clase por parte da cofradía, de que se pasa con ese día, que só se devolveron unha cantidade de toneladas, as demais non aparecen por ningún lado, non dá ningún tipo de explicacións. O único que pedimos reivindicamos que den unhas explicacións e saber onde están os demais cartos. A parte desas 11 toneladas que non debía haberla recollido, é a opinión do sector marisqueiro, porque se a toxina empezou o miércoles ás 3 da tarde, que é cando foi Intecmar que fai os análisis, non entendo que foron eles para pechalo, para non cobralo, quero dicir, ese día, sabendo que a toxina empezou o miércoles. Ben feito fechalo pola mañán, anticiparse, porque ese día seguramente non haberamos cobrado, pero o día anterior, que era martes, non había aínda unha perspectiva de ningún tipo. Simplemente reivindicar cobrar os cartos. Consideran que debería haber fondos suficientes procedentes das demasías de marisco para aboar o xornal dese día. Por esta razón, reiteran a súa petición de coñecer o estado das contas do Pósito e mesmo estudan solicitalas pola vía xudicial. O día este de traballo que non en liticio, que non se lle paga aos mariscadores, que non teñen culpa ninguna, polo menos por parte do patrón maior debería, polo goberno da confradía, debería de facer unha asamblea
explicarlle a situación como está ao día de hoxe, é o que poden esperar deste día de traballo, é máis do que pode suceder nos próximos días, debido a como está a toxina, como vai ir a campaña de aquí para adiante. Despois hai outra cousa que clama ao cielo, que son a economía da confradía. A día de hoxe nadie sabe realmente, non hai ningún mariscador, estas declaracións xa se fixaron na Val de Galicia ayer, non hai ningún mariscador que sepa realmente como están as contas da confradía. Nas declaracións que fai Santiago, que é o patrón maior, como todos sabemos, di que lles pídanos a mar, a Consellería do Mar. Nós non temos por que pedirlle nada á Consellería do Mar. Nós temos que pedir ao Goberno da Confradía que nos diga a día de hoxe como está o estado de cuentas da Confradía, económicamente como está. Porque se a economía da Confradía tiña que estar como tiña que estar este día, que mandaron 12.000 kilos ou algo así, sobre 60.000 euros, debería de facerse carga a pagarlle aos mariscadores que foron traballar, que son os que menos culpa teñen e os que máis platos rotos pagan sempre. Pois queremos que haxa un pouco de luz na cofradía e vamos a demandar tamén por vía judicial, todo por vía judicial, a que nos presenten as cuentas tamén de unha vez por outras. Porque, como dixo o compañeiro segundo, xa se lle pediron por escrito á cofradía e á Xunta de Galicia. Juan Maneiro, secretario de Pesca, díxonos a nós que lle pedíramos as cuentas á cofradía. E se a cofradía non as daba, que non las iban dar eles. Os mariscadores non só critican a xestión económica por parte do Cabildo, senón que tamén censuran a actuación do Intemar, do que din non realizou os controis a tempo nas concesións dunha confraría con facturacións millonarias e que emprega máis de 1.500 mariscadores. As análises realizadas pola Confraría de Noia revelan que a toxina segue sen remitir, polo que a reapertura da campaña semella aínda moi lonxe. Bueno, as cousas están mal, non? Está baixando a toxina, tiña sobre 1.000 e algo hai 12 días, baixou a 600, a 400, e agora está en 300, estáse analizando de 2 en 2 días na empresa privada en Vigo que temos nós contratada, e, bueno, o Xintermar tamén pideu unha muestra de berberecho e ver se vai baixando, ojalá. Polo momento non se cuantificaron as perdas, xa que aínda están chegando as devolucións do marisco afectado non só no segundo, senón tamén no primeiro día de campaña. Son as propias fábricas as que deben destruir o marisco, un proceso para o que se lles exixe unha serie de certificados. A ver, os que máis compran sempre a Cerqueira, Frinsa, cada un tiña sobre 100.000 euros comprados, depois está conservas Cambados, conservas en Noroeste, Costa Simiñán, Conorsa, bueno, eses son os que máis compran. Despois hai os de fresco que compran pouco, non? Pero a maioría, como dixo, esta semana, penso que a finais desta semana saberemos as devolucións todas. Tamén nós lle pedimos aos compradores que nos den un papel das analíticas, un certificado sanitario do veterinario da Xunta en conforme se destruiu ese marisco e un papel da empresa que destruiu o marisco, non? Eses son os requisitos que pide a cofradía aos compradores. Unha vez valorados os resultados dos 2 días de actividade, estimarase se é posible realizar o pago do martes, tal e como reclaman os críticos, xa que os traballadores si cobraron polo primeiro día. O sector crítico, antes de falar, tiña que dar exemplo, non? Porque se estuveron algúns que a gestión de Aristiño e quedou en quiebra total a cofradía, e sobre todo un cabildo que é portavoz dun grupo que era a man dereita de Aristiño e ele é responsable da gestión que había antes. E por iso dijo que antes de falar hai que dar exemplo, non? Non hai ninguna cofradía de Galicia que pagara con toxina sin pagar os compradores e pagarlle aos mariscadores. Penso que foi Noia a primeira vez gobernando nós. O do martes, bueno, estamos esperando as devolucións todas do lunes e do martes, porque hai conserveras que están devolvendo o lunes tamén, e, bueno, despois vamos a informar a todos os socios o que se devolveu, e se pode pagar algo do martes, pagarase, pero vamos mirar, porque ora, menos mal que pagamos nós xa con fondos da cofradía un día, que eso non o fixo ninguna cofradía de Galicia, e menos antes tamén, antes tuvo Aristiño e tense ter toxina estar aquí o marisco na lonja, tiralo ao mar e nunca se pagou nada, por eso que nós pagamos un día e ver o outro se pode pagar algo, se pode, porque eu non vou a saltar un banco, nin os cabildos, iso témoslo claro, e, bueno, pois, se pode pagar, pode ser algo, como dixo, ou nada, non sei, indeu, a ver o que devolven, pero, bueno, están devolvendo as conserveras casi todas,
porque, bueno, se ten contaminado o marisco non quere vendelo, é normal, ten que ter unhas garantías sanitarias. Nin a nós non se interesa meter no mercado berberecho de Noia que non cumpla a lei sanitaria. Por iso que se pode, pódese, se non se pode, pois non se pode. Agora, falar é fácil, varitas mágicas non as hai, esas tuveron e non deron exemplo. Neste punto, dende a confraría, estudan solicitar indemnizacións ao Intecmar, organismo que permitiu a extracción a pesar da presenza de toxina. Haberá que pedir a responsabilidade a Intermar, non? Que se faga responsable do que nos aconteceu. Eu sei que os bateeiros tamén, pero cada un pide, eu vou pedir para os meus socios e tiremos unha reunión tamén, penso que para a semana ca conselleira do mar, e, bueno, que nos vamos pedir unha indemnización porque se cada igual perdemos cerca de 500.000 euros. A quen se faz responsable, porque nós tiñanos aberto. E se eu non paro o mércoles para ir ao mar, tiramos 50 toneladas. Veñen a lonxe, tirámolas, porque os compradores non iban comprar, normal. Bueno, tiraríanos ao mar e perderíanos casi todo o marisco outra vez, por iso que eu penso que tiña que haber unhas responsabilidades e unhas indemnizacións aos mariscadores. Mentres tanto, os máis de 1.500 mariscadores que traballan nesta campaña seguen con atención á evolución das análises que cada 2 días realiza a confraría, coa esperanza de poder volver canto antes á actividade. O sector bateeiro e marisqueiro vive con resignación este episodio de Marea Vermella que dende o pasado 9 de outubro os deixou case sen actividade en toda a ría de Arousa en Muros Noia. Lonxe de solucionarse, a situación parece agravarse co paso dos días e os controis efectuados polo Intecmar evidencian niveis de toxicidade superiores aos permitidos, de aí os peches establecidos en prácticamente todo o territorio galego, agás na ría de Vigo, onde permanecen abertos aínda varios polígonos de bateas. A conselleira do Mar, Rosa Quintana, referiuse a este feito, considerando que nos atopamos cun episodio moi virulento, de difícil predicción da súa evolución. É un proceso natural, pero que este ano se complica por a presencia de 2 organismos dinoflagelados causantes da biotoxina, de tal maneira que entre os 2 se potencian e a fan aínda moito máis virulenta. Nos estamos facendo as analíticas constantemente, se saliu a plataforma para poder tomar mostras da auga e ver como estaba a concentración de células no exterior para poder ter unha predicción de como vai evolucionar na parte interna das rías. Aínda sigue habendo moitas células de dinofixis e de Gynodinum catenatum e, polo tanto, pois non podemos aínda predecir como vai evolucionar e con que velocidade vai a facer. O único que podemos é estar de maneira constante analizando os diferentes polígonos para ver se os resultados van a mellor. Dende a Xunta, en diálogo constante co sector, estánse a estudar alternativas que de algunha maneira palíen as graves perdas económicas que a toxina está a causar. Así, a titular de Mar referiuse á autorización de máis cordas por batea para que os produtores fixeran desdobres e intenten salvar así parte da colleita. Sabedes que o proceso do cultivo do mexillón é un proceso continuo, entón nestes momentos pois terían que estar sacando parte da produción da colleita para a venta, co cual lle quedaría unha parte da batea disponible para facer o desdoble para continuar co cultivo. O ter bloqueada a salida de mercancía necesitan colocar unhas cordas adicionais para poder facer os desdobles e que non se lle paralice o cultivo. Isto é un proceso normal que o facemos sempre que hai unha situación similar e se está facendo. O tempo de duración pois estará un pouco en función tamén do tempo de duración do peche por causa das toxinas. Outro proceso en estudo tamén sería a subdivisión dos polígonos para facer menos grave este peche. De acordo á regulamentación comunitaria, poderíamos quedarnos conformes con ter un único punto de muestreo en todas as rías e, cando ese dera mal, pechar todas as zonas. A verdade é que eu creo que temos moitísimos puntos de muestreo precisamente para facilitar as aperturas daqueles polígonos que vayan respondendo mellor. Nese sentido, pois xa temos experiencia na posibilidade de subdividir polígonos e iso se fará sempre que as condicións así o aconsellen. É dicir, non vale subdividir os polígonos se non temos os resultados de que vai a servir para poder axilizar a apertura deses polígonos. Máis complicado a posibilidade de establecer dende a Xunta unha liña de axudas económicas que serviran para paliar os efectos da Marea Vermella. O que sí podería haber son facilidades para moitos produtores que quixeran acceder ás liñas de crédito.
Despois dun longo período de tramitación non exento de demoras, por fin arrancaron as obras da nova estación gasolineira do Porto de Rianxo, que dará servizo non só ás embarcacións, senón tamén a vehículos. Os traballos xa se iniciaron a primeiros de outubro, pero un problema interno obrigou a suspendelos durante varias xornadas, ata que a pesada semana retomáronse as obras que avanzan xa a moi bo ritmo. No inicio dos traballos da gasolineira no Porto, é unha bella demanda do mundo do mar. Unha vez se deixou ir a gasolineira que había en Sete Fogas, pois tamén agardábamos todos que se pudera recuperar o servizo de gasolineiras. Desde o goberno municipal foi unha idea tamén desde un comenzo pois poder conseguir ese servizo, e incluso pois tamén temos feito algunha xestión buscando que tamén a gasolineira pois incorporase tamén determinados beneficios fiscais que benefician aos mariñeiros cando van repostar. Por fin vemos que despois de moitos avatares e de ter que desbloquearse tamén o proceso de contratación que demorou moitísimo tempo por dificultades administrativas na Xunta de Galicia, pois que por fin, despois de resolverse ese concurso, pois xa conta con todas as licenzas oportunas para instalarse no Porto e dar servizo aos mariñeiros. En primeira instancia, porque tras esta, despois de que se aprobara recentemente o plan de usos, pois vai permitir que non só de servizo aos mariñeiros, sino que tamén dé servizo á veciñanza de Rianxo, cunha gasolineira en superficie. Trátase dunha obra complexa que non depende únicamente das condicións meteorolóxicas, senón tamén das mareas para a instalación dos tanques, aínda que se prevé que a parte da obra que vai somerxida finalice nos próximos días. Por esta razón, a empresa adxudicataria da súa xestión, Neumáticos Soto, confía en que o prazo de execución total non se prolongará máis aló de 4 ou 5 meses. As obras, pois, según puden comprobar xa o luns comenzaron, xa está avalado o perímetro onde van realizar a actuación no Porto de Rianxo, e se poñerá por fin ao punto de remate pois a unha obra longamente demorada, sobre todo por avatares no concurso na propia administración, e que por fin pois xa conta con todos os parabéns urbanísticos e todos os elementos necesarios para que empece a prestar o seu servizo. Foi costoso, costou no seu momento impulsar a actuación, porque tamén carecíamos de plan de usos portuarios ou estaba revisándose. Foi algo que tamén Portos de Galicia impulsou, e agora pode contar con todos os parabéns urbanísticos e todas as licencias oportunas para comenzar a súa andaina. Eu creo que é cuestión de meses por parte dos propietarios, con quen sempre estivemos en constante coordinación, buscando reducir ao máximo posible uns prazos xa de por sí ás veces lentos, por tema de traslados á Xunta e as diferentes administracións para permisos ambientais, avaliación ambiental, permisos para que se axustaran efectivamente, como decía no seu momento, o plan de usos portuarios, etcétera, etcétera. Toda esa dinámica, pois ás veces fai que perdamos un poquichiño a paciencia, pero cando hai boa vontade e cando se quere que un negocio vai adiante, que vai beneficiar a clase mariñeira e, ademais diso, pois vai beneficiar tamén a cidadanía, pois é benvido, e todos debemos remar na mesma dirección. Si falaban que no mes de setembro ou outubro que estaría lista, ao finais de setembro ou outubro, que eso eu penso que o montan con bastante rapidez, que ven todo prácticamente feito, o que máis leva é, digamos, que a obra abaixo de facer o que é a cancha onde van ir os depósitos, e outros tanques veñen feitos e todo ben feito. Esta gasolineira constitúe unha histórica demanda do sector do mar que pedía dende hai anos unha estación con combustible subvencionado para os mariñeiros do Barbanza, que na actualidade desprázanse ata portos outra marxe da ría. Unha molestia moi grande, direi, coller un tanque ou todos os días encher o tanque de gasolina, a ter que andar co coche, a traer no coche en garrafas, que se para tráfico, lle mete unha multa, teñen que ser garrafas homologadas, e iren a Arousa por un depósito de que pouco mitad del que teñen no camiño. Entón, están pagando moito máis cara, ainda que seja subvencionada, sale máis cara que ir buscar aquí no coche a gasolinar. Agora, cando cambien a hora,
vamos a ver que ás 6 e pico da tarde xa prácticamente a noite, se vayan traballar ás 2 mentras comen a tal, é que non haxe mal tempo, que estén días temporales. Entón, que fan como planeador para ir buscar unha... Eso non é normal, digo a verdade, non é normal. A estación dará servizo tamén por terra aos vehículos, polo que cumprirá así un dobre servizo á cidadanía. No que vai de ano, Portos de Galicia forrou case o 50% en mantemento eléctrico nos peiraos do Salnés. Así o indicou José Juan Durán na Illa de Arousa, unha empresa única e a encargada de levar a cabo estes traballos nos 20 portos existentes entre Vilaxoán en Vilagarcía e o de Corvaceiras en Pontevedra. O balance é que estamos ao redor dun 50% en aforro, en que é gasto corrente de mantemento nas instalacións portuarias. O pliego está dirixido pois a cuestións que teñen que ver cos propio alumbrado, cas canalizacións, cos cuadros eléctricos, etc. Os portos do Salnés, para falar, salvo Carril, que queda no lote da zona da Barbanza, son 9 instalacións portuarias, me parece que foron 27.000 euros de gasto de mantemento, que ven sendo un pouco menos da mitad do que establecía o lote e o pleo, que eran 60.000 euros. Pero o gran anuncio tiña que ver co inicio das obras de instalación do dique flotante de Abrigo, que terá 240 metros lineais. Estes días estánse a fundir os módulos de formigón nunha empresa da Coruña, que son un total de 12. Cada un deles irá anclado ao fondo mariño con 6 mortos que serán trasladados durante os vindeiros días á Illa de Arousa. Se o tempo acompaña, José Juan Durán agarda que o dique estea operativo antes de finais de ano. Agardamos que a finales deste mes se empecen a transportar os mortos e 15 días despois, máis ou menos, en transportes especiales virán un por un os módulos, porque son módulos de 20 metros, ten que vir en un único transporte especial, e despois xa a tarefa de empezalos a situar e anclar, etc. Na visita desta mañá estiveron representantes do sector pesqueiro e bateiro. Tamén acompañou a Durán o alcalde Manuel Vázquez, que espera que a colocación do dique flotante sexa o máis áxil posible. Canto antes poida estar a obra concluída, mellor. É verdad que agora a dificultade do inverno, pero bueno, canto antes, porque as necesidades da flota é unha necesidade imperiosa desde fai tempo, canto antes mellor. Se pa semana, como dixo, empezan a pôr os mortos, pois bueno, a ver se o tempo nos axuda, que sería bo, ainda que, claro, pedir isto no outono no inverno sempre é máis complexo, pero se o tempo axuda ben para todos, non? E canto antes mellor. Despois dun ano no que o berberecho desapareceu por completo da ría de Arousa, semella que algunhas confrarías comezan a ver signos de recuperación nos seus areais. É o caso de Cabo de Cruz, onde se detecta bastante cría, e agárdase que de cara ao Nadal xa conten con algún berberecho de tamaño comercial para a súa extracción. Bueno, non sei berberecho, algún temos, están nacendo xa temos playas de que están nacendo, é moi pequeniño todavía, hai algún xa comercial, pero están nacendo bastante pequeniño, e bueno, eu penso que ao mellor para as navidades ou así pode, en caso de que non morra, que non veñan as cenizas, que non chova moito, en caso de que non morra, pois eu penso que algún berberecho hamos de ter. Témolos en algunhas playas, agora noutras playas xa está vindo bastante cría pequeniña, entonces, bueno, eu penso que sí. É que, así, falando cos de Rianxo, tamén teñen algún berberecho. Eles chamanlle virollo, pero, bueno, aquí o virollo non... Aquí tamén non hai virollo, pero tamén o que están haciendo é berberecho original, non é virollo. Non así na Pobra, onde non hai rastro desta especie, polo que dende a confraría non confían demasiado na súa recuperación. O martelia que liquidou o berberecho ainda está sin recuperar. Veremos se este ano, se esta campaña, se pode vender de algún sitio. Veremos. Nós, desde logo, non o temos en autorización. Malea todo e despois das dificultades que leva atravesado o sector do mar, dende os pósitos prefiren ser cautos, xa que a pesar dos signos de recuperación non descartan a desaparición da cría por mor das riadas ou factores climatolóxicos. Si non nos, xa dixen antes, se non nos morre, eu penso que temos boas perspectivas, pero claro, se nos morre, pois sabemos todos o que pasou xa o ano pasado ou hai ano e medio, entonces claro, oye, pois temos que esperar a ver que é o que pasa, o que ven.
A conselleira de Medio Rural e do Mar, Rosa Quintana, visitaba esta semana as instalacións dos estaleiros Triñanes no concello de Boiro. Alí destacou a colaboración da Xunta coa Asociación Galega de Carpintería de Ribeira, a Galcari, entidade a que pertencen estes estaleiros e que actualmente traballa na elaboración do Plan Estratéxico da Carpintería de Ribeira para impulsar e manter viva a construción naval tradicional en madeira. Para min é unha visita que me satisface moitísimo. Eu creo que levamos moitos anos coñecéndonos, a carpintería de Ribeira para a Xunta de Galicia é un elemento fundamental no desenvolvemento da nosa comunidade autónoma. Eu, cando falo con Gerardo, sempre digo que o noso petróleo é a madeira, está nos montes e que ás veces pois en Galicia se lle dé un pouco a espalda a este material tan noble e cambiámolo por outros que nos costan quizás un pouquiño máis. A verdade é que valorar o traballo que se está facendo nas carpinterías de Ribeira en Galicia, onde están utilizando a innovación tamén para seguir construindo barcos moi bons, para min, como digo, é un motivo de satisfacción. Estamos traballando da man, diseñando un plan estratégico para todo o que ten que ver co novo diseño de barcos e bueno, eu creo que a verdade estamos aprendendo moito desta xente que non fai máis que recoller a tradición, a cultura mariñeira que tiñan, o bo saber facer dos antigos carpinteiros de Ribeira e millorando todo ese bo saber cunha innovación que está hoxe en día a nivel punteiro. Eu creo que temos que mirar todos o traballo, o esforzo que se está facendo con estes diseños, con esta innovación, para seguir apuntando por esta vía. Ahora mesmo estamos ca elaboración dun plan estratégico que ademais que a Consellería coñece perfectamente cales son, digamos, aqueles pasos máis prioritarios que hai que recorrer, están recollidos en ese plan estratégico. Ahora mesmo preocúpanos xa ter unha marca de calidade para o sector, temos algúns problemas sobre as regulamentacións que nos afectan, no que a Conselleira nos está axudando, e eu son optimista de cara ao futuro en canto a carpintería de Ribeira. Eu creo que a sociedade vai a entender que este é un oficio que ten un plus medioambiental importante e que, dende logo, queremos proyectarnos no futuro con pleno sentido productivo e comercial. O plan estratégico que estamos elaborando é a 4 anos, que creo que é así como se fan os plans estratégicos, e en esos 4 anos hai medidas que son a corto plazo e medidas que son a medio e largo plazo. Non? En este sentido, as prioritarias é manter a oficina aberta. En este sentido, a Consellería nos está axudando. Nos presupostos comentaba antes que está recolleito unha partida para este fin. E despois o tema da marca de garantía, o tema de que podamos seguir investigando e ter algún tipo de cursos de I+D, e estamos colaborando ahora mesmo. Ahora mesmo, precisamente, estamos facendo un cursillo ca Escola de Carpintería Ribeira que está ubicada en Marín, a Ixola. Entonces, eu creo que non deixamos de colaborar e eu espero, desexo que sigamos así, non? A titular de Mar destacou tamén o labor destes estaleiros como unha das maiores carpinterías de Ribeira activas en Galicia, que mantén viva a construción naval en madeira tanto en buques profesionais, como é o caso da pesca ou da batea, como de lecer, con barcos modernos e réplicas de tradicionais. Tamén salientou a calidade e a innovación como as características principais desta empresa, que foi un dos 5 finalistas dos Premios Nacionais da Artesanía 2013. Neste sentido, incidiu na importancia da actualización permanente e da incorporación da I+D+I á carpintería de Ribeira para afrontar retos e poder manter a construción de embarcacións tradicionais. Os esteleiros Triñanes Domínguez contan na actualidade con 10 traballadores e a empresa factura anualmente ao redor d'1 millón de euros. Presta servizos á frota de acuicultura e pesca da ría de Arousa, principalmente, e participa activamente na conservación e recuperación patrimonial das embarcacións tradicionais. Na visita tamén estiveron acompañando a titular de Mar, a delegada da Xunta de Galicia na Coruña, Belén do Campo, así como a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro, Susana Rodríguez, e a directora xeral de Comercio, Sol Vázquez. As actuacións de saneamento realizadas nas rías galegas permitiron a mellora de 31 zonas de produción marisqueira dende o ano 2009. Na actualidade das 123 zonas, 106 están catalogadas como A ou B, de modo que a actividade marisqueira está permitida e o molusco se comercializa directamente ou con depuración previa antes da súa venda en fresco. Tan só 17 están catalogadas como zonas C.
Este cambio é posible grazas a dúas ferramentas: os plans de saneamento local das rías e as instruccións técnicas para obras hidráulicas en Galicia, que definen os modelos técnicos de deseño para o saneamento e as depuradoras. O BNG pide responsabilidades á Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro pola incapacidade para resolver o conflito das mariscadoras de Cabo de Cruz. O voceiro de Pesca no Parlamento, Daniel Rodas, acusou a Administración de manter unha agrupación censurada, sen ter en conta a vontade maioritaria dos socios. O deputado nacionalista referiuse tamén ao modelo de vixilancia individual e privado que promove a Dirección Xeral de Desenvolvemento Pesqueiro fronte ao modelo de servizo público como o da Policía Local Autonómica e Gardacostas de Galicia. Acusan ademais a Administración de amedrentar as traballadoras coa ameaza de abrirlles expedientes e sancións que poden chegar ata os 600 euros. A Xunta de Galicia busca compatibilizar os usos ambientais, turísticos e de ocio no Parque Nacional das Illas Atlánticas coa actividade económica vinculada ao mar. Así o transmitiu o conselleiro de Medio Ambiente, Agustín Hernández, aos representantes das confrarías nunha recente reunión. Esta será a postura que defenderá o Goberno galego na tramitación da Lei de Parques Naturais, que está a promover o Estado. O obxectivo é seguir mantendo a actividade pesqueira a través das artes tradicionais, coa promoción turística das illas e a súa conservación medioambiental.